hubiera visto. Pesadelos. Permiso. Lino, Monchinda non chegou, eh? Mellor, tiña que falar contigo a soas. E logo? Porque levo moito tempo con algo guardado para ti. Xa estamos, pero será posible que non entregues un paquete a tempo? A ver que tes. Non é ningún paquete, Elvira. É algo que che quero dicir. Elvira, estou profundamente enamorado de ti. Pero que dis, Lino, que son Elvira, a muller de Moncho, home? Sí, xa sei que Moncho te vome, pero isto non ten nada que ver co matrimonio. Isto ten que ver coa paixón, co desexo, e cun lume que me quema por dentro, Elvira. Que dis? Non sei, tratándose dun lume. Podíamos botar unha caniña ao aire. Veña. Que foi, Moncho? Que foi? Ainda me preguntas que foi? Que vai ser, muller? Que teño un cabreo de carallo. Entendes? Aquí non hai nin amistade, nin hai fidelidade, nin hai nada. Pouca vergonza, eso sí que hai. Pouca vergonza. Sí, tens toda a razón, meu rei. Ala, veña, xa mo contas mañan, veña, durmi, sí, durmi. Xa sei, home. Xa sei que a miña reacción foi irracional de todo. Foi un mal soño, un pesadelo. Non era real. Así que a miña Elvira non tivo culpa de nada, a miña pobre. A culpa ben sabedes de quen, non? De Lino, ese traidor. Mirad o que pon aquí. Polo visto, 70% das mulleres casadas pensaron algunha vez en ter unha aventura fora do matrimonio. Falso. Mentira cochina. Xa o que te gustaría a ti, home? A mí, é logo. Que me importa a mí o que fagan as casadas? Mira, Lino, a mí non me enganas, eh? Ti és moi vicioso do noso señor, moito, sabe todo o mundo. Pero que che pasa, Moncho? Que non é que o diga Lino, que pon no xornal, que Lino non ten culpa. É verdade, ademais, seguro que é certo. Ou pensas ti que as mulleres casadas non lles pasou alguna vez pola cabeza de botar unha cano aí? As decentes non, Lino. Sabes o que pasa? Que ti pensas que todo o mundo é como a ti, oiches? Que és un vicioso, home, un vicioso de carallo, porco! Mira, Moncho, eu non sei o que che pasa, entendes? O que si sei é que non teño por que aguantar isto, entendes? Así que eu marcho, ala, ata logo. Vaite, home, vaite! Porco! Vicioso, me cago en tal! Toma, deixeinos en palabras, eh? Marchou co rabo entre as pernas. Ben se notaba que tiña moito que ocultar. Pois se non me queres contar o que che pasa, non mo contes, pero estar moi raro, machiño. Que teño cousas que me andan na cabeza, puscas, eh? Non pego ollo, home, non durmo nada. Ainda por riba teño pesadelos. Pois vamos a ver, estás sufrindo tontamente, Moncho. Por que se podes mirar? Subín eu outro día, por exemplo, un documental no Discovery Channel no que falaban do que che pasa a ti pode ser un trastorno mental transitorio. Pero, sabes, se non pides un volante e vas a un especialista que cho mire se queres unha segunda opinión. Sí, home, sí. Como se isto fose en Nueva York. E en la meira non hai psiquiatras, home, por favor. Ainda que agora que eu penso, sí que pode haber un experto en todo tipo de trastornos mentais, sí. Buah, pois eu tamén teño soños raros, papá, pero mogollón. Ah, sí? É que soñas con... con Lino, por exemplo, é un falar, eh? Non, con Lino non, papá. É con mamá? Non, eu con quen máis soño é con Darth Vader. O que? Darth Vader? Mira, é isto. O meu Kevin soña cos bonecos das películas. E me diredes vos se xa estar trastornado ou non. É que che pasa co túno ese nos soños? É, que non é un túno, é, que é un galáctico. É, ven Darth Vader e dime. Kevin, son o teu pai. Payasada. Claro, ti dirálle que teu pai son eu, non? Sí, home, sí, que lle vou dicir iso a Darth Vader. Darth Vader, si di unha cousa é que é verdad. É moi raro que minta. Eu non son ninguén para levarlle a contrario. Se ele di que é meu pai, é que é meu pai. Darth Vader, eu son o teu fillo. Eu preocupado porque pensaba que tiña algún problema na cabeza. Realmente. O que está mal, pero mal é Kevin. Por favor, pero culpa xa é miña, eh? Por pensar que me podía axudar en algo falar cun desequilibrado. Permiso. Hola, Moncho. Está Elvira.
Non, Lino, non está. E que carallo lle queres ti, Elviro? Nada. Mellor que non estea porque quero falar contigo. Teño algo importantísimo que dicirche. Ajá, así que vas confesar, eh? Sí, moncho, vou confesar. Levo moito tempo calando e sufrindo en silencio, pero xa non aguanto máis. Así, pois se queres confesar, confesa. Pero ten cuidado a ver como dís, eh? Non quero que entres en detalles, porque igual toleo e rompo chacrisma aquí mesmo. Tranquilo, direino dunha soa vez. Moncho, estou enamorado. Dios, lindo día. Non empezas ben, non empezas ben, desgraciado. Estou enamorado de ti, Moncho. Dasme un bico. Moncho, outra vez, home, así non hai quen durma. Tranquila, Elvira, tranquila que agora xa sei a verdade, eh? Ti non tiñas culpa de nada, miña pobre. A culpa é miña por ser tan irresistible. Imos a ver, é Lino, Lino, ah. Lino, ten o vicio metido no corpo. Perdeu o porque non sabe o que fai. Ala, viña, durme, durme, tranquila. Pero como que entendiches todo? Que carallo tens que entender, Moncho? Todo, Lino, todo. Non tens que explicarme nada, home, xa está, morro o conto. Perdónche e punto, tan amigos. Non creo que lle perdoas a Lino. A ver, aclárame que eu non me entero de nada. Pois que ti non te metas, anda, que isto non é cousa túa. Non, pero que non é cousa del, nin é cousa miña. É cousa túa, Moncho, que estás tolo de todo. Mira, sabes que che digo, Puscas? Que prefiro facer o reparto que aturar esas adivinhas do tolo este. Ata logo, eh? Que tes, Puscas, que tes? Xa está, home, xa está, morro o conto. Non te preocupes por nada. Perdoei, non é punto, acabouse. Anda. Ben sabía Lino do que lle estaba falando, sí, pero ele disimulaba. Tanto ten, porque agora xa non soño con Lino. Agora soño co outro... que dicía Kevin... non me acordo como se chama. Era a ver, criatura, razón, pou, Juan. Tiveste algún parecido co rapaz? Aí está, home, xa que dixen eu. Vos de familia nada, de ninguna maneira. Agora, de quen si pode ser algo de familia é da miña muller. Sí, mira, mira, de perfil son idénticos, os dous. A túa avoa, a difunta da miña sogra, máis el, son iguales. Mira, bravo, sí, home, sí, son clavados, mira pa aquí. A ver, fala un pouco, amigo, fala. Son o teu pai. O teu pai, o que ti quieres, pero mira, o tono de voz é o que te dixen eu. Non, mira, iso é aparato este. Iso é aparato, ese é a caña de ervas, home, mala zorza, que xa o médico lle dicía, controla a zorza, Lourdes, controla a zorza. E nada, veña, é a caña de ervas. Amigo, quero probar a caña que fixen este ano? E depois imos a ir a un club, que hai unhas chihuacas. Que pasada, familia de dar con...